Moi boas tardes, benvidos á derradeira sesión de Lugo Poética, pois unha actividade que nos levou a través do mundo da poesía da man de maravillosos e maravillosas poetas lucenses. Realmente foi un privilexio pois escoitar a todos eles e a todas elas. Non vou a citalos porque non vai a ser que me esqueza de algún, e, bueno, pois agradecerlles pois a súa presencia, a súa disponibilidade e todo o que nos fixeron disfrutar como farán esta tarde Mero Iglesias e Neira Pampín, e aos que teño que agradecer pois moito que estén aquí connosco e que nos vayan a trasladar ao seu mundo poético que queremos viaxar esta tarde. Tamén pois quero darlle as grazas pois a noso patrocinador, neste caso, pois a Xunta de Galicia, pois sen eles non podería ter sido posible esta actividade, a Dirección Xeral de Política Lingüística, e, bueno, pois a Egeria, que tamén compre citar pois a este colectivo, e, por suposto, pois o conductor de todas estas sesións de poesía, que é Xulio Xiz, que nos levou magistralmente polo camiño de todos estes autores e de todas estas autoras. Non quero deixar de darlle as grazas a todas as persoas asistentes, pois tanto as que estiveron aquí presencialmente como as que nos ven en directo a través da nosa canle de YouTube, ou as que nos verán tamén posteriormente en diferido. Así que moitísimas grazas tamén a todos eles e a todas elas por acompañarnos ao longo de todas estas tardes de poesía. Xa sabemos que isto non remata aquí, que nos falta todavía pois a publicación dun libro que vai ser o broche de ouro para esta actividade, e que, bueno, pois quero convidar a todo o mundo, pois a todos os participantes e todas as persoas participantes a presentación deste libro cando se produza, e, bueno, pois por suposto daremos conta pois a través de todos os medios para que se coñeza esta actividade. Sin máis, pois dar as grazas. Foi realmente pois un disfrute, como esta tarde será tamén un disfrute, poder adicar pois un par de horas durante algunha tarde dende o mes de febreiro pois a pensar e escoitar só poesía. Así que con isto nos quedamos, desexolles a vostedes que pasen unha maravillosa tarde escoitando pois a estes dous grandísimos autores experimentados e noveles que nos van a facer pois disfrutar moitísimo. Así que nada máis, grazas. Gracias, Ana, gracias a UNED. Boa tarde. Boa tarde poética, que vamos a empezar xa en esta sexta xuntanza, estes encontros poéticos de Lugo Poética 2024. Foi verdadeiramente unha experiencia xuntar poetas de longa traxectoria con outros de traxectoria forte pero máis curta, para contrastar vivencias, opinións, escoitar poesía e comprobar que é posible que a poesía entre na vida nosa de cada día, de maneira que sexa algo verdadeiramente normal. Entón, foi unha experiencia perfecta, tanto polos participantes como polo que nos chega a través de quen nos sintoniza a través das diversas canles e tempos posibles, que nos condiciona e nos obriga a que para o ano que ven plantexemos outra iniciativa similar, coas variacións que a actualidade vai condicionando. En fin, benvidos os dous amigos poetas participantes en esta tarde. Empezo presentando a Baldomero Iglesias do Barrio. Era o que podíamos pensar en poeta de longa traxectoria, porque
leva xa unha traxectoria consolidada de libros e de premios. Naceu en Vilalba o ano 1951, é profesor, cantante, escritor, músico, membro fundador de Fuxan os ventos e a Quenya. Ten recollido canción tradicional por toda Galicia e composto músicas como a de O Carro, que dan máis vida a poemas fundamentais. Decía Manuel María que el non entendía o seu poema se non levaba a música de Mero. Galardoado co Pedrón de Ouro ou Facer País, entre outros moitos premios. O seu labor poético está recollido en libros esenciais, tenlle deparado numerosos premios, o seu traballo de recolleita está no Museo do Pobo Galego e é un dos grandes da nosa música e tamén da poesía. Boa tarde. Boa tarde. Benvido a este encontro e queremos escoitar en primeiro lugar, se é posible, pois un poema, o primeiro poema, a música. É verdad que escollemos o poema a música porque concita precisamente dúas das túas grandes vocacións, a música e a poesía. Eu non sei se a música e a poesía conxugadas forman a beleza e o total da vida, pero se non é o total, pareceslle bastante. A música é un mundo aparte. Configúrase e confabúlase con inmaterialidades que temos todos nós. E cando topa coa palabra que é material, que se ve, que ten un debuxo, pois conforma unha nova dimensión. Non é que sumen vontades, tanto a palabra como a música, é que fan unha nova esencia, que chega moito máis adentro, nas emocións que levamos. E o certo é que a música, se non existira, habería que inventala, porque resulta que coa música, eu noto nos escenarios, hai poemas que posiblemente non dixeran nada, pero que confabulados cunhas notas, cunhas eufonías que levan as palabras, postas debidamente sobre unhos acordes, sobre unha voz, empezan a dicir algo, empezan a transmitir. Empezamos, o que canta e o que recibe, a levar o mesmo ritmo dos latexos. E entonces metémonos nese mundo apetente de coñecemento, que non se explica en ningún libro. Ninguén foi quen de definir o porqué das emocións se transmiten moito mellor que coas palabras cando van sobre a música. E daquelas eu decía, claro que sí, nun poema número 136 de calquera libro, que o mundo sería moito máis triste e gris, moito máis inapetente, de non existir a maxia deste misterio. Este misterio que se escribe con dibuixos barrigudos e tamén entre silencios. Este misterio que tece soños e amores. Este que no ouvido amece e adoece e acariña memorias estremecidas que nos fan tremer as pernas e que hoxe son e un día foron intres de luz, de tenrura e de namoro. Ese máxico suceso que deambula ondulante polo ar e non o vemos, mas nos ollos fai brillar o sol en plena noite, secuencias estrelas, nesa luz do sol ou da lúa, que nos mira no alto e que queda observándonos. Ese é precisamente o misterio, ese que produce esferas redondas de desexo, que divirte os sons máis luídos e veraces, os máis delicados rumores, as cantigas máis fermosas, despois da voz da natureza, é a nosa voz a que interpreta. De non existir a música en melodía e concertos, de non existir a canción e a armonía, onde estaría a beleza? Todo sería moito máis gris e triste, moito máis murcho, sen tentos. Estaríamos nas sombras, apagados en sombras, na escuridade, sen cores, sen corazón e sen bicos, sen o timbre melodioso dos recendos que espantan á vez tantas soidades.
que sería o mundo sin música? E ahora presento a Francisco Javier Neira Pampín, humilde, e por eso nos permite que o presentemos como poeta novel. Bueno, nació en Santiago ano 1953, licenciado en Medicina e Cirurxía, especialista en uroloxía, prestigioso urólogo da capital lucense. Na actualidade traballa en Polusa, é membro da Sociedade Galega e Española de Uroloxía, cultiva a pintura, a música, a escrita, ten publicadas 5 novelas e 2 libros de poemas, un en solitario, Baite Baixo, e outro con Xosé Carlos Ulloa, Nuevo Amanecer. Eu teño presentado como un home do Renacemento, polos coñecementos varios, e porque en todos deixa a súa firmísima pegada. Pois ímolo escoitar en primeiro lugar no que parece unha declaración de principio e que o poema titulado en galego. Boa tarde. Boa tarde, Xulio, boa tarde. Primeiro, dicirche que isto foi unha boa xogada porque me pos un toro de Miura moi grande diante. Entón, empequenéceme e faime ver que tiño que volver a renacer outra vez e empezar outra vez a xuntar palabras para chegar a facer o que faimero. Por lo tanto, pido disculpas, porque a miña poesía non alcanza os niveles que me gustaría alcanzar e son un verdadeiro admirador teu. En galego, hoxe desexo escribir na miña lengua nai, que mamei nos rueiros, nos hórreos e nos palleiros, nos días de choiva e néboa, recordando as máxicas tardes moi pretiño do calor que manaba da lareira. A lingua que me deu meu largo e lento medrás, sempre virada hacia o norte, frente ao xélido vento, e pereñoume de vaguas blancas nos primeiros sufrimentos, cando revirando hacia o sur non veía máis que páramos desertos. Perdoa se as miñas verbas non chegan ao teu carón ca destreza que pretendo. Entende que non alcanzo as palabras xustas pola miña pueril ignorancia e moito e gran descoñecemento, seguro que por unha maldita confianza. Falo o galego da rúa, da montaña, dos mariñeiros, dos que arañan nos campos vellos, dos que rezan en silencio e choran nos cementerios, no neno que xoga a corda e dos que na noite soñan cos amoríos primeiros. Mas a hora que che escoito embelexo o teu falar, porque ao teu gran coñecemento sumaches má leve brizo do mar. Así é como escoita a túa voz, que para min é como o chisco dun doado cantar. Aos teus contiños primeiros leváchesme agarradiño da man e aqueles días vividos donde cantaba o cantar e os paseriños trinaban desde as silveiras e os árboles unha melodía fugaz. Quixera ser como a ti e ter a verba precisa para expresar sentimentos, esos que nacen da alma, esos que fan ler todo o que levo dentro. Perdóame se isto é simple e doado, pero nunca olvides que se alguna vez tuve sentimentos, sempre o fixen en galego por respeto aos meus ancestros e porque o levo nas venas que recorren polo meu peito. Hoxe escoiteiche en galego e non sabes como falaron en min 101.000 sentimentos. Os dous poetas, eu sei que posiblemente é imposible definir a poesía, pero si o que a poesía é para cada un de vós. É unha válvula de escape, é un cauce de expresión, é un mundo diferente. Que como sentides a poesía? Sí. Pregúntasme a mí. Eu sempre dixen que a poesía é a cococha do alma. A poesía é sentimento. É a máxima expresión tanto escrito como falada, do que un ser humano pode ter capaz de facer. Se non existe poesía, pertenecemos a unha manada donde nos deixamos levar por palabras vacías que non teñen absolutamente ningún tipo de carreiro por donde levar. A poesía condúceche ao fondo da alma, condúceche ao fondo do sentimento, o que vives, o que expresas cando tocas co ceo os dedos. Ese é o momento da poesía. Mero. Para min é unha terapia. A poesía non ten por que trascender. Non é mellor poeta o que máis versos fai.
é mellor poeta o que mellor palabras confabula, para precisamente citar aquilo que ninguén dixo. O recendo dunha flor é imposible de definir si previamente o que escoita non percibiu aquel recendo. Entón, ten que ser unha complicidade entre o que di e o que recibe, entre o que fala, porque a poesía pasaba ao Xío Novoneira, a Manuel María, montós de veces teñeno dito, nunca un poeta será poeta nin lector dos seus versos. A única excepción que había era o Xío, porque o Xío enfatizaba enormemente para recitar os poemas, pero Manuel tropezaba nos seus versos, que os sabía de memoria. Quizá Bernardino. Claro. Mira, a poesía pásalle como a canción. Hai xente que sabe transmitir, que toca un acorde e chega a ti. E que ademais que nótalo no corpo, que estremece absolutamente todo. Ese é o poder da poesía, confabulado ca música. Ti fíxate, eu perder este poema, que vos vou ler agora, o de observar desde o sosego. Pois adiante con E vou vos contar a historia, porque un día topei, por culpa da presentación dun libro dese señor, Xosé Otero Canto, máis Lamas Muinelo, estudiamos xuntos no instituto, e eu, Otero Canto, vino, cruzábamos na rúa, os nosos pais eran coñecidos, a Lamas Muinelo perdínlle totalmente. Preguntei por el, falei por Castro de Rei, por Outeiro de Rei, por onde está este Anxo Lamas Muinelo. Ninguén sabía dicirme, perderase. Foi un amigo noso que vivía no seu mundo, nunha galaxia distinta, el pintaba, el maduraba a arte plástica. Foi alumno de Dalí, botou tempo con el en Cadaqués, contemplou aquela familia tan falta de familiaridade como contaba, aprendeu a pintar a irrealidade e escribía tamén como a nós poesía, pero non lle deu a coñecer a ninguén hasta que se lle publicou un libro. E un día fun a unha exposición del, na presentación do teu libro, e volvín a topar 45 anos despois de non velo. Aparecía un tal Lamas Muinelo e preguntei, oye, ti non terás un irmão que estudiou comigo? E dice, pero Mero, non me conociches. Era el, que viña con unha cinta no pelo, parecía un indio, viña con as barbas, todas esmendrellado, vestindo malamente, e foi cando me volveu contar a historia. Que pintaba, que facía cadros, que fora pola súa exposición, e vin cousas maravillosas. No medio dos cadros, en unha exposición que fixo en Vilalba, apareceu un cadro donde dibuixaba a un ser que guardaba na memoria. Parece ser que era eu, visto desde os seus ollos. E ali aparecían uns versos meus que son estes, que eu xa non tiña control sobre deles. Titúlase Observar desde o sosego. O mellor poeta do mundo é a natureza. Neste tempo, se sentides o zoar do vento e como falan as follas, se sentides o canto de montós de paxaros, se sentides o rumor das augas no río, veredes que eso sí é poesía, que incluso non necesita palabras, pero que nos entre, que nos emociona. Por iso, daquelas, escribir este poema que recuperei gracias a Anxo Lamas Muinelo. Decía así, contemplada a poesía que flúe da paisaxe, non deixedes que pase diante nosa sen máis, permitídelle que amague nun rápido reparo ese afago de imprudencia que provoca as fantasías e no seu feitizo a beleza. Non deixedes de gozar tanta grandiosidade e percibide os perfís dibuixados polos mares, baixo a liña do horizonte, onde nacen as escumas que esfarelan, tremendo contra a area en vagas infinitas.
desfacendo as falangueiras pedras que aínda agochan o segredo misterioso dos silencios e o tremor sosegado dos océanos. Aqueles pulsos da auga enorme, os latexos da lúa, os tempos nos espazos, onde emanan os máis sublimes versos que se encontran nas ribeiras deste río, deste vivir tan breve que esvaece nun salouco e que nos leva ao mar de novo, nese teimudo ir cara a ningures, mais así, acompañados da feliz melodía dos soños cos que enchemos os valeiros, darnos conta e entender que estamos vivos. Neira, despois da pintura, despois da música, despois da narrativa, a poesía é o último refuxio, o último destino, o desideratum, a perfección. Non che diría tanto. Seguramente para min a poesía é eu escribo poesía, o que pretendo que sea poesía, probablemente nos momentos onde teño as emocións e os sentimentos máis intensos. Fora desa fase non me interesa escribir, porque a mí non me interesa. Escoitei unha vez a unha persoa que dicía que escribía poesía, que se deu conta que escribía poesía e que escribía poesía todos os días. Estou de acordo contigo. Para mí faise moi difícil poñerme diante dunha folla en blanco e dicir vou facer unha poesía. Nos momentos de amor, de desamor, nos momentos de desasosiego, desos momentos onde a vida acaba, onde a liña tan sutil entre a vida e a morte é tan limpia que non sabes de que sitio estás, ese é o momento onde escribo, donde penso que a vida non ten sentido, donde o amor é o que vale por encima de todas as cousas na vida, aí é onde escribo, donde hai sufrimento, donde hai dolor. A mí dixeronme unha vez, me alegro que estés sufrindo porque aí é cando mellor escribes. Dixo, moitas gracias, era un piropo que non sei hasta que punto viña ben. Fora disso non me interesa facer unha poesía, porque a maior parte do que escribo é sobre amor e desamor. Curiosamente, a maior parte dos poemas que teño escrito hoxe, ainda que van ligados a amor e desamor, van hacia outro lado, non? Pero entendo a poesía así. É como unha especie de quitar do interior. Eu sempre digo que teño un alien dentro. Eu non sei o que escribo. Se che digo a verdade, non sei o que escribo. Cando termino de escribir, releume. Outro día puxen en Facebook unha poesía que fixen no ano 17. E dixen, ostra, vou a poñer porque non me acordo nin cando fixen, ni porque a fixa hasta me pareceu interesante, pero e dicía, estou escribindo, pois non sei, en que momento a escribir, tampouco, pero asemexase a un momento de que non estaba ben, de que había algo dentro do interior que estaba latendo moi forte. Nos momentos de pasividade non me interesa. Non me interesa escribir. Para iso hai literatura, hai tebeos, hai contos, hai o que queiras para escribir. A poesía ten que pegar moi forte para escribir. E con arreglo a eso, sí que é suxerente o título do próximo poema que nos vas a ler, que é Quen poidera. A ver, eso trátase de un pouco da mente retorcida que teño, de que quen podera non pensar. Quen podera non pensar e deixar esvarar a vida docemente pola beiriña do miño ata o profundo do mar. Quen poidera non querer como queren os toliños que de amor borren de pena no campo santo do frío. Quen poidera non oír para non escoitar lamentos os que xenera o sentimento que eu mismo en algún tempo baldecín. Ai, quen poidera non berrar por esta gorxa quebrada e como un ronco de gaita non ter principio nin fin, mas como as sereas de Ulises sempre me levan ao fin. Quen poidera non poder e ser escravo do vento, do reflexo e do miúdo, do cantar do trotamundo, do vello carro de bois das zocas raídas na lama, de todo o que che dea ganas e que queres e o queres ver así. Quen poidera volver a nacer para volver a errar na mesma cruz e co mesmo padecer.
Moi ben. Pensei que ibas a arrancar tú. Con... Por donde ti queiras. Pois É dicir, os camiños están abertos. Eu a ti teño te posto de fos primavera, que estamos, xa non sei se estamos na primavera, no verán ou agotando calquera dúas. As primaveras van por dentro. As primaveras van por dentro. A veces asoman tamén polo exterior. Sí, pero bueno, floreamos. A primavera é a primeira verdade. A primavera para cada quen de nós significa cousas distintas. Somos un despertar de novo que normalmente deitamos con preocupacións, con todo o carrexar do día e estamos agardando a que volva a amencer e que volvamos soñar con novas forzas. Souben que chegarías un día como outono, transeúnte das leves brisas hilandeiras que percorren as follas dos acibros e das brancas prateadas abidueiras. Souben que chegarías un día como outono, nun rumor sobresaltado polos medos dun horizonte pechado, conxelado entre as noites e os desexos, entre soños e sonos mesturados, que a poucos se nos van indo entre os dedos. Souben que chegarías un día como outono e imos xuntos, imos indo cara ao inverno. Souben que chegarías a modiño sin apenas percibirte entre as abas do meu leito, sen ruídos, sen lamentos. Souben que chegarías un día xustamente como outono. Coidaba que chegabas entre as tebras e eran soños, de novos soños. Quizais nunca deixaches as miñas ansias, que non as vise valeiras e confundido en reflexos, ver nos espellos néboas. Esas que non reflicten na auga todo cantos cos ollos vemos. Entón inventarei as cores entre bicos e recendos, a túa calor de sol morno, sempre inmenso, sobre as carnes do meu corpo, pálidas tamén de tanto inverno. E chegaches, anque a tarde ven a consolar tanta tristeza, anque tarde, agora xa estás, xa chegaches, primavera. Neste, digamos, capítulo aparentemente bucólico, que ten o seu trascendo por detrás, ten tamén neira un traballo titulado Mañanciñas do verán, que, bueno, escoitámolo a ver por onde circula. A ver, mañanciñas do verán logo da tremo da noite, frescura que baldeas mámoas luz que no verde aflora. Mañanciñas do meu lar, cando despertan as pitas e o cheirume do fiuncho e a erva fresca e as silvas, mistura ca doce son da auga fresca, murmullo en alegro en desprendidos penezos e de algún estreito regato. Mañanciños do meu Lugo, preto da ponte do Miño, onde me rochan as néboas e me espertan biquiños, co doce son da curuxa e de algún ledo paxariño. Mañanciños do verán, que me faz volver a vida, a vedes me de dar a paz para o que me resta de vida. Que a noite, que as súas garras genuinamente alcendidas, máis dolorosas feridas, todas elas putrefactas por enganos e torticeiras mentiras. Sortes que se alexan no verán nas mañanciñas en Lugo, solapando a súa paz coa alborada do día. Mañanciñas do verán polos caneiros do Miño, dicirlle a ela que agora, xa rematada a tortura, voltea a topar a paz, e que xa case de todo a teño esquecida. Que aquí volvín a encontrar a vida que xa pensaba perdida na procura da alborada, nas mañanciñas de verán en Lugo, aquí, pereitiño do río. Moi ben,
Da mesma maneira que Mero lle preguntaba a Anxo Lama se tiña un amigo, un irmão que fora compañeiro dele, eu creo que quen nos está vendo ou quen nos vexa no futuro dirá, pero este Neira Pampín que lee este poema é o mismo que me fixo aquela operación que me salvou a vida, que me foi ver ás 3 da mañá cando estaba eu salido da operación. É que eu detecto unha devoción polo Neira Pampín, urólogo, profesional. Entón, agora, o poeta contrasta de tal maneira que seguro que non hai duplicidade de personalidades, pero si unha personalidade complexa. Mira, había un momento cando estuve lendo parte da medicina cuántica, falábanse de que había dous tipos de elementos fundamentales nun individuo, que eran as emociones e as emociones. As emociones son temporales, entonces guíaste por unha serie de sensacións que tens un momento determinado que aparecen e desaparecen. A nadie resulta fora de evidencia de que tens momentos de ira, momentos de amor, que aparecen e desaparecen. A emoción forma parte do individuo. Podíamos definirla como a paz interior, que pode desarrollarse no medio dunha tormenta, pode desarrollarse no medio do mar, pode desarrollarse en calquer sitio. Esas emocións non son temporales, son permanentes desde que nacemos hasta que morremos, forman parte do individuo. Bueno, pois con todo isto eu teño a sensación de que eu teño non unha doble personalidade, teño unha sensación de que ter moitas personalidades. E iso a veces preocúpame, porque non son capaz de catalogarme en nada. Son, como dicía unha vella que conocía eu de pequeno, que me dicía, aprendí de todo, maestro de nada. Teño a sensación de que teño unha inquietud por todo e non chega a nada. E que me disperso en situacións. Se en un momento determinado... sempre dixen que hai dúas palabras que me gusta que me recoñezcan. Que como médico e como pai. A partir de aí todo é discutible. Discutible no sentido de que intento ser bo médico porque para eso estudiei de fai moitos anos, para eso aprendí, para eso me xuntei con compañeros con moitísima máis capacidade que eu, pero sempre tuve esa capacidade de absorber, poder traballar e facer as cousas con dignidade. Do demais, poeta, non me encasillo nun mundo de poetas, primeiro porque sería moi vanidoso por a miña parte, sería moita soberbia intentar compararme con xente que, Dios mío, estou anos luz por debaixo. Na música exactamente igual, é dicir, que vou falar eu tendo aquí a un maestro de maestros, teño que estar calado e dicir, pois, do, re, mi, fa, sol, e a partir de aí o que te digas, non? Nada máis, entonces... Non sei... Podedes interrumpir, o sea que non hai... Sí. Non, é que é así, é dicir, cando un se cree que é máis do que os demais creen que eres, estás cometendo un erro. Estás cometendo un erro. Porque a vanidade é tremenda. E lévate a moitos sitios onde moitas veces che van a dicir sobras. E o peor é cando te das conta que ti sobras. Entonces, non pretendo dar clases de nada. Ahora, eso, si na medicina, si teño un concepto moi claro de que teño que facer algo, sí que vou a morte con eso. Vou a morte co paciente, vou a morte coa situación, porque eu creo. O demais, esta mañán estaba nun momento na casa de ver un dos meus fillos que non estudiou música nunca. E digo, eu estou practicando unha peza unha peza destas de un músico Miamar, bueno, non me sale o nombre. E digo, mira, Alberto, estou practicando isto. E me sí, esta peza tocou unha 10 veces mellor que eu. Dixen, pliego, fixen que disculpa, tiño que marcharte, voume, porque sempre hai alguén que o fai moito mellor que ti. Non sei, volvo a repetir outra vez, tens que ter os pés no suelo, saber o que eres, vaite baixo, como puxo no primer libro, vaite baixo, porque sempre hai alguén por encima que che estou, non? Por eso che dicía ao principio, metichismo nun bolío, Xulio, porque metesme con un miura, é que tampouco... Que va. Eu aí sí que debo interrumpir, estásme chamando unha cousa moi grande, eu son moi pequeniño, eu son
de andar pisando na terra, tocando nela, tanto na música como na palabra. O que pasa que sí, disinto con moita xente, tanto na música como na palabra. É dicir, fixeron de todo isto un espectáculo, vos vedelo na música, vos vedes a poesía, convocamos moi pouca xente, a poesía non convoca, fallan as estruturas todas, falla o sistema educativo. Os profesores non son sensibles á poesía, son moi poucos, excepcionais, algunhas María Villalta. Sí, pero esos son a excepción do normal. Moi poucos son os profesores que levan un poema serio, sexa no idioma que sexa, ou que cantan unha canción na aula e que lles din, mira, isto é un poema cantado, pinchado en 3 acordes, sí, pero cantado, modulado con certas eufonías que xa as palabras teñen en sí e que ti tes que repetir para que vibren dentro, porque é ali donde van coller a musicalidade. É certo, eu acordo cando fixemos aquel disco dedicado a Xosé María Díaz Castro, tiñas ansia por un poema que é dificilísimo de musicar. Un que lle dedicou a Ángel Foli. Eles non se coñecían, Xosé María Díaz Castro e Ángel Foli non se coñecían, pero Ángel Foli escribira unha crítica no Progreso moi boa sobre aquel libro de Nimbos que fixera Xosé María Díaz Castro. E dixo que era un libro poderoso e bo, en donde está entre eles o poema de Penélope, que é unha virgallada, é unha comparación poética de Galicia co que sentía por aquel entonces Penélope cando o golfo do seu home marchou ás guerras de Zanos e foi de golfo por aí. E entonces, polas noites, todas as noites tecía o que desfacía de día, que a imaxe poética tamén da esperanza. É dicir, cando un non ten que fabricalo. E entonces fabricaba desfacendo as las de día para tecer de noite que a viran traballar, tecendo a súa esperanza. Ese poema, que a min presentáramos Manuel María, por certo, na homenaxe que lle fixemos en Guitiriza Díaz Castro. Pois, bueno, ese poema que lle dedicou a Ángel Foli, e os que tuvemos a sorte de coñecer a Ángel Foli e de saber como narraba os contos e como os vivía e como se metía e como era actor ao mesmo tempo de 40 personaxes, dice, pingaban as gotas de sangue, plac, plac, e nós que éramos rapaces cagadiños de medo, encollidos no bar que había cerca do Progreso, aquel que se chamaba, chamábase o Dibei, el chamaba o Bidé, porque se lle facía moito máis familiar. Pero, bueno, no Bidé contábanos aqueles contos fumando un pitillo e con toda esta beira do beizo amarela. Bueno, pois esas vivencias quixo expresar Xosé María Díaz Castro e escribí un poema dificilísimo. Nunca te vin, non te verei, quedaches beira da vida sin chegar a coñecelo, e entonces expresaba a pena que sentía de non poderlle agradecer en vida. Acordas o poema? Con ese poema eu botei meses. Pola miña culpa escribiu, non? Pois pola túa culpa. Apremino eu para que os pola túa culpa eu musiqueiro. E levoume meses. Lembro unha noite ás 3 da mañá que din coquiz das eufonías dun verso que me deu a cuadratura do poema, da música do poema. Eses son os momentos que ti estás citando. Eses son momentos en que ninguén te interrompe, donde ninguén te vai levar a posibilidade de que ti te concentres nunha expresión, porque despois, a hora de facer cancións, non é só poñerlle música. Temos que meter algo de poesía. Vamos lelo. Toca Llaneira. Acabo a mí. Toca Llaneira, que nos vai ler Vaise o inverno. É un pouco no ciclo anterior que levábamos paisaxístico climático. Pois vai un pouco pegado ao que falabas de primavera, que estaba chegando a primavera, pois este máis ou menos tamén pode ser parecido. É moi corto.
Adormeces o inverno, xa que xe a primavera. Frío ao norte caro ao vento baixa a morriña primeira. Desparezanse as mañás cos cantos das anduriñas e as mimosas preguiceiras van voltando a ledicia. Tal vez co cambio do tempo ha de mexirar tal vez a vida, quizás para revirar a ser o que fun de ti algún día. De amarelo teño a alma, unhas veces alcendida, e como tornan os tempos, a veces oscurecida. Hoxe sol, mañán choiva, e máis luz que o anterior día, que este inverno que pasa deixa mal a media vida. E as campaniñas da igrexa, as bolboretas no campo, e o perfume das frotes, troban tristura por canto. Xa amanece miudiño tras noites tristes, oscuras e sen estrelas. Quen poidera non pensar e ser como planta bella. E para ti temos o equilibrio dos outonos que sigue aínda na mesma lina. Eu teño un problema cos outonos. Para min, o calendario está mal feito. O calendario está mal feito, para min o ano acaba no outono. Nós somos moi vegetais, moi clorofílicos, moi verdes, moito máis do que pensamos, porque o verdor nos afecta. E entonces para min o ano acaba no outono. Outono outonízanos, adormécenos, déixanos latentes nese vivir que agarda un fogar, unha calor. E por iso falo tanto dos outonos, do seu equilibrio, da prudencia que teñen para conciliarnos un pouquiño e retraernos, coller forzas de cara ao inverno. A música das palabras vai abalando na erva entre os solpores do outono as follas que o vento leva. Por iso, mentres todos se preocupan de contar os seus aforros, tardando na propia artesa e esquezan na vida o gozo, leme. Leme coa túa voz intensa, leme os versos dos aqueles máis fermosos que entre matices me alentan, os máis preciados adornos, para en silencio escoitar pasmado diante a beleza o seu acento sonoro. No outono, desde a memoria, desde a melancolía e o retorno, lemos que son bonitos cal follas que o vento leva na túa voz chea de bicos. Que timbren como un regato que corra as augas dun río e baixa polas ribeiras apurado e manantío, mentres enchoupa o enxoito, baixo o sol de tanto estío. Bueno, Mero Vilalbés, Neira santiagués, ser Vilalbés imprime carácter, como bien sabe o Tero Canto, porque a chaira é diferente. E en ti non hai poesía vilega, son poesía aldeá, no mellor sentido da palabra, polo que se refire ao campo. Sorprendeume en Neira os seus poemas pensando nunha nenez cidadá santiaguesa, en cambio, aí é unha envexa louvanza da aldea perfecta, como si a aldea estuvera na túa alma encardinada desde o primeiro momento. Vemos esa envexa. Eu recordo cando era neno, cando estudiaba, cando chegaba o fin de semana, a mí producía unha envexa tremenda que os rapaces se marchaban á aldea. Eu non tiña aldea. Entonces, eu íbame para casa de toda a vida. Eu chegaba a casa e dicía a miña nai, mamá, nós por que non temos aldea? Porque para min era vivir na acera, xogar as chapas, ao trompo, esperar que pasara o autobús que subía para Lugo, para que nos sentáramos todos ali esperando que pasara o autobús. Logo, máis tarde, os árbores transformábanse en semáforos de 3 colores, cando a natureza era moito máis amplia. O que respirábamos era fume de coches, pouco máis, de carros. Entonces, toda a vida tuve esa
eso que me quedou dentro de non haber vivido na aldea. Eu, cando viñan os luz, viñan os compañeiros da aldea, además falaban así como con despeito, non? Porque dicía, veño da aldea, estuve en Alizarrada, non había nadie, e eu dicía, Dios, que envidia me dades. E, sin embargo, eles, tú a todo o contrario, ti estás aquí, podes xogar, podes vir ao colegio, xogar ao baloncesto, xogar ao fútbol, tal, pero nós andamos polos rueiros, polos ríos, bañámonos, e a min era o que quería. Cando chegaba o verán, eu marchábamos cos compañeiros, porque además eu son dun barrio de Santiago, non son do centro de Santiago. É un barrio que marca a túa vida, marca en moitos sentidos. Desde o punto de vista da lingua tamén é moi importante, porque nos barrios falábase un galego raro. Na miña casa castigábame por falar galego. Dos 4 irmáns que somos, o único que estudia a carreira fun eu, e o único que fala galego son eu. Os demais son castelán parlantes, curioso, non? Pero eu falaba galego. E a mí pasoume, recordo unha vez estando nas cataratas de Iguazú, que ali se fala un idioma que é o portuñol, que é unha mezcla entre portugués e español. Entón, enténdelos bastante ben, porque entre que falan palabras en castelán e palabras en... Pois só entende. A mí pasaba o mismo. Eu aprendín o galego da rúa, que logo te das conta que non é un galego máis puro, máis non sei, máis estudiado, non? Entón, falábamos un galego moi depurado, con palabras en castelán, e iso tamén marcoume porque me sentía incómodo, tanto de un lado como do outro. A veces penso que son como un emigrante que ven de Latinoamérica que non sabe se eres ecuatoriano, eres español ecuatoriano, fiches aquí, pero estará. Entonces, para min, o arraigo de ser galego para min é moi importante. Non falar o galego ca perfección que debera de falalo, sempre me causou un certo grado de pena, non? É certo que podía haber estudiado, tampouco vou botarlle a culpa ao tempo. Pero eso marcache, porque toda a vida falaba o galego. Entón, para min, saleu este poema que foi a pouco de haberme chamado ti para dicirme que... Porque eu tiña na cabeza desde facía tempo, desde facía anos, e de repente, cando me falas, e me dices, pregunteiche, pero os poemas son en castelán ou son en galego? E dices, en galego, dixe, envexa, este ten que ser o primeiro. Entón, máis ou menos ben dicindo isto. Envexo-te cando me falas da túa aldea, do teu lugar e dos teus campos. Eu, que vivín de neno entre adoquíns e asfalto, envexo-te cando me falas dos montes do Campo Santo, da frescura da mañán, da ermida, das campás que lonxe, alá no bello campanario, repenican para todos vos como lamento agochado. Envexa dos teus olliños cando miran cara ao gando, cando ven caer as xoivas en as presas do tempo e vas regando os carballos. Envexa daquel regato onde murmuran as meigas nas pedriñas, os cantos, os espertares co gale cos primeiros rayos do día, anunciando que a aurora vaille gañando a negrura que espertando ao descanso. Véxote na lareira preto do lume, no escano, nas frías noites de inverno, zoando o vento nos campos, e co calorciño das brasas escoitar os contos dos vellos de tanto recordo atopado. Para min, que crecín polos camiños das árbores de cores vermello, verdes e alaranxados, para min que a Santa Compaña son motores abrallados de pitidos empozoñados, para min que me cruzo con descoñecidos camiñando entre cóvados, con xente que ni me mira e que non sei nin por que cando parecen non ter destino e transitan sin descanso. Para min que nunca oi piar un paxaro nos abrentes de maio, escoito sereas a diario que me avisan do perigo deste bosque que me ten abrallado. Teño envexa da túa paz e do frío vento do norte nas tardiñas do outono, camiñando polas alfombras de agarimados cores. Para min que non chego ver as estrelas por mor das que fixeron de neón colorado. A lúa é un triste farol con tempos de vacilación marcado. Para min que por respirar respiro o aire contaminado, ábrese meu peito se penso como sería respirar se estuver agora o teu carón sentado e colléndote das más como un namorado. Dicirche que envexo a túa aldea e aos teus ollos, que por certo tamén me teñen prendado. Teño envexa onde naciches, onde teus pais te criaron, eu que vivín na cidade onde os ríos van por baixo e as galiñas e as froitas nacen nos supermercados, onde a palabra vale o que dura, o que a moeda no banco.
dixo que me deixe vivir contigo na aldea, no teu lar, cos teus antepasados e santos, e cando chega o momento, me enterres cara ao norte, no teu calvario, nos teus recunchos de verdes e garimosos campos, e que o rocía da noite me bique como fan agora os teus beizos, que me teñen namorado. Para min que Fray Luís hoxe en día podía afirmar unha cousa así. Quen? Fray Luís de León, que descansa da vida. Está moi alto me pose, moito... Bueno, e do Gallamero, os que nacemos en Vilalba temos un vínculo especial que a veces sei que chega a molestar incluso, pero dos que en Vilalba se expresan, o que expresa máis amor pola terra, é Mero, sin lugar a dudas. Poema Alba Primeira Vilalba. Eu teño a miña primeira memoria moi cedo. Eu lembro o día que marchamos de Vilalba, eu tiña 3 anos, e lembro perfectamente o camión que cargaba todas as cousas que tiñamos unha familia de 9 persoas e que cabían nun camioneto. Viñámonos pa Lugo. Eu deixaba Vilalba, que era a miña orixe, o meu crisol, chairego. Lembro perfectamente a luz da tarde. Lembro que estaba o camión aparcado debaixo dun falso plataneiro e que aquela viaxe parecía a viaxe dunha dilixencia dos vaqueiros, desas que bota tardes e tardes en chegar a Lugo. Eu viñen pa Lugo e menos mal que me acolleu unha cidade rural como é Lugo. Non sentín, perdoade, vamos mollar a palabra, e viñen pa aquí, pero non me desprendín dali, e os meus pais souberon mesturarme tamén coas terras de Duarría e de Castro de Rei, de onde eles eran procedentes. O certo é que eu nunca perdín aquela orixe, nin quixen, tiña vontade de non facelo. A terra xa é un mundo inmenso, efectivamente xa, donde a xente mira ao lonxe, contempla o horizonte, pero non para mirar ao lonxe, senón para mirarse por dentro, para reflexionar, para cavilar moitas cousas. Na terra xa temos unha lingua que nos delata, temos moitas cousas que nos delatan. Temos un fenómeno que se estudia na lingua que se chama o IE pentético. Ven a separar pois fonemas abertos, casi sempre, e entonces cando alguén di que viu o ceio, co IE pentético no medio, aquel ceo para nós é moito máis auténtico. Os que somos dali, aquel ceio ten moitas máis estrelas pola noite, moitas máis, incluso soños detrás de cada estrela. Por iso que non miramos o horizonte, miramos aquilo que nos prende nos ollos. Cando decimos primavera, que é incorrecto na normativa de hoxe, pero nós sí que decimos primavera. E a primavera ten moitas máis cores e moitos máis recendos si ten o IE pentético. E nós non decimos pazo, decimos pacio. E non decimos quero, senón que decimos quero e o. Eses pequenos efectos de modulación das palabras que sentimos ás veces cando nos xuntamos xente da Terra Chá ou de Vilalba. Eu sentío con dous grandes amigos de Vilalba, Pepe Chaurrego e Bernardo García Cendán, que nos víamos por outras razóns moitas veces. Entonces todo iso confabula un mundo distinto. Parece que é outra primavera, parece que é outra dimensión. E claro, eu
A min quedouseme prendida aquela luz de Vilalba, alba primeira. Ai, aquela luz da aurora, alba primeira, abre os meus ollos desde a memoria, primeira alba dos meus acordos, inconfundible, foi en Vilalba. Ai, aquela luz en resplandor, alba primeira, da primaveira, recendo en flor, primeira alba, no Madalena, inconfundible, foi en Vilalba. Ai, aquela luz co seu fulgor, alba primeira, na auga do río, ai, meu amor, primeira alba, espello vivo, inconfundible, foi en Vilalba. Ai, aquela luz quedou gravada, alba primeira, na flor da auga, aquela luz, e vou prendido da auga do río, na luz da aurora, recendo en flor, primeira alba, alba primeira, foi en Vilalba, inconfundible, o seu resplandor. Seguimos, para non abundar demasiado no tema que non se nos note demasiado, outro poema mero, o de crear, porque pasamos do ser ao facer, vamos ao feito de crear, de vivir, tema crear, e logo escoitaremos un emblemático poema de Neira que se titula Vaite baixo. Así que, crear. Si che aparece. Paréceme. No, eu dicía, si che aparece. Aparece tamén. E paréceme e aparece. De todas formas, home, é bonito, porque a min gustoume sempre as artes plásticas. Cando encontrei a Lamas Moinelo, sentíme reconfortado, porque el pintaba as irrealidades que son surrealidades. Son cousas que nós sabemos percibir, eses reloxos partidos, caídos, desfigurados no tempo. E ven a conto deste poema, crear. Algún pintor escribe o ditado a natureza cun pincel de cores que nos relata a beleza. Algún cantor estremece coas cordas da súa voz os sentimentos segredos que habitan o corazón. Algún escritor debuxa nun asalto dos sentidos trazos que con palabras son os soños que vivimos. Algún músico se atreve e acompaña unha canción que narra desde os silencios as palabriñas do amor. Neira Bambín publicou un libro de poemas fallanos titulado Vaite baixo, e 5 novelas despois publicou un segundo libro de poemas. Este Vaite baixo, os consellos a un amigo namorado, seguro que é bon momento para léelo agora. Este libro de Vaite baixo naceu xa fai anos, non está posto ni á venta, porque eu sempre pensei que a poesía, debía de ser para un círculo moi íntimo. Entonces, por culpa de José Carlos Ulloa, entre comillas, que me animou a colaborar con él a facer un libro, salen poemas meus ao exterior. Pero nunca pensei primeiro que tuveran a calidad, simplemente era algo moi personal. Bueno, pues alguén no seu momento dixeme, por que non colles todos esos que tes aí e faz un libro, polo menos non andar cas ollas tiradas de aquí para lá. Entón, bueno, pues pareceume que facer un libro, igual que, pero sin ánimo de que saliera ao exterior, tanto así que está sin publicar, solamente. A mí non me parece lícito, eu entendo cada poeta da maneira que queira, pero non parece lícito, a mí non parece lícito que un individuo de Castellón intente entenderme. Entón, hasta me resulta incómodo, porque a veces, cando escribes algo, é curioso, cando a xente responde que a idea que el ten do que ti has escrito que é totalmente diferente. Esta non era a idea, non? Entón, este tema, Vaite baixo, que foi unha palabra que non sei se existe ou non existe, se o dicho de verdad, fixen porque foi unha maneira de expresar ser humilde.
vaite baixo. A vida dache, a vida quítache, e procura ser humilde, non? E dice, vaite baixo, meu amigo, non son os tempos chegados. Anda solta, moita pena, e o door non é doado. Verán tempos de ledicia que penso xa os tes gañados, pero terás que cougar, amigo, por estar namorado. Só che permiten querer dentro do marco adecuado, e se te salles da raya, serás pa sempre vil e de entón marxinado. Vaite baixo, meu amigo, que por aí che andan buscando, que ata que te vexan roto, penitente, destrozado, non han de parar amigos, enemigos do amado. Cometeches un erro, que aquí non é perdoado. Non se permite querer se non está legislado. O delito é a morte, que lentamente matando se lles van as súas penas mentras te vas desangrando. Vaite baixo, meu amigo, e non lle reces aos santos, que tamén son inimigos por romperlle os seus contratos. E non te fíes de naide, que hai moito raposo tapado que intentará quitar proveito mentras estés desarmado. Vaite baixo, meu amigo, aquí tes o meu costado, que eu sempre estarei contigo estés ou non namorado. E se é dereito querer, quero morrer ao teu lado. Quen non este aquí ou quen non nos sintonice en ningún momento, levamos unha hora falando de poesía, pero como é posible levar unha hora falando de poesía? E a verdade é que comprobei que era unha hora, pero a min está me sendo bastante máis lixeiro que unha hora. Pero, en fin, o apartado que agora tíamos era un pouco sobre a intimidade do canto. E este apartado ven por un poema de Mero, e por outro teu, pero o poema de Mero leva no título o acto íntimo de cantar. O cantar, eu sei no ben, é un acto íntimo que se quixo comprar durante toda a existencia. Desde o momento que un cantor o compran ou o mercan de calquera forma, o cantor deixa de ser cantor para ser cantante. Un cantor canta porque lle peta da gana. Na anarquía que todos temos dentro, que rompe patróns e dice o que ten que decir por riba de todo. Malia lle pese o que lle pese. Un cantante non. Un cantante toca partitura. E o que lle poñan para cantar. Aínda que sexa de outro. Aínda que teña que suplantar o sentimento e as emocións que ese texto leve. Non. A diferencia, afortunadamente podémola percibir de un tempo pa aquí, a palabra cantante deteriorouse. A palabra cantante daquel que conta mentira, que finxe algo. A de cantor non. O cantor non canta o que lle dicta. E entonces convértese a música e o acto de cantar nunha entrega de primavera, de primeira verdade. Ti non vas cantar unha ofensa, nin queres ofender, a non ser que ofenda a verdade que ti transmites, que pode suceder. E eu fixen este poema xa hai moitos anos, non é de agora, porque eu son incapaz de cantar con un traidor. A mí non me poñades no escenario a cantar con alguén que traicionou a verdade, que se vendeu a espúreos intereses. Dá igual cales sexa, dá igual. Eu lembro un día en Vigo que nos presentou un alcalde, non vos vou a decir que nome ten, e pedindo voto, porque iban ser as eleccións. Tan pronto como acabou, eu dixenlle que ali estaba para exercer de cantor e non de cantante como que me precedeu. E sei que non lle gustou. Seime porque non volvimos cantar ali. Pero tampouco me pesan débedas. Non. Os poetas temos que sentir anárquicamente libres. Rompernos entre nós. Perdernos para toparnos tantas veces. Sí. Pero do lado necesario.
Por iso, o acto íntimo de cantar non se comparte con calquera, e menos con traidores. Non cantarei contigo unha canción se non ves canda min facer camiño. Cantar é sentir xuntos na nostalgia, cara a cara, en un mar de esperanzas, meu amigo. Cantar é algo máis que dicir algo, é modular un alento aterecido. Non cantarei contigo unha canción se non ves coa ledicia dun sorriso, debuxando na faciana ese contento que amose na tua voz un aloumiño. Pois cantar é sentir xuntos os momentos, no entusiasmo da emoción chea de ritmos. Non cantarei contigo unha canción se non ves canda min na dor fendido, para así chorar os dous a mesma bágua, cando alén nos trai adverso o seu destino. Pois cantar é sentir xuntos unha pena e saír da súa doenza apercibidos. Non cantarei contigo unha canción se coa voz non convocas máis sentidos que liberen as tensións dunha ameaza cara a paz e o sosego apetecido. Pois cantar é confiarse a un breve soño que nos guíe coa súa luz por treito esguibio. Non cantarei contigo unha canción se non sentes na memoria o meu alivio, que che cargue de confianza o porvir, camiñando canda min e eu contigo. Muy bien. Tendo en conta aquilo de que yo non digo mi canción, sino a quien conmigo va. Eso tamén, eu creo que é trasladable calquer cuestión da vida, é dicir, tú non vas con naide na vida se eso non vai contigo. Un sentimento fondo o que nos conta ahora Neira neste poema titulado Miña Nai. Xa. Métesme nun... Xa. É a primeira vez que vou ler este poema. Pois, Xuro que non sei se o terminarei de ler. Que seña para ben. Teño un problema que tuve en toda a vida, eu chamo o síndrome de Fraga, porque Fraga nos seus últimos anos choraba cando falaba. Agora comprendemos un pouco mellor aquilo, non? Quer dizer, refiérome que os anos fan ir modificando un pouquiño. Xa non é cuestión de anos, é cuestión de certos sentimentos e certas cousas, non? E é a primeira vez que vou ler. Xa non digo en público, senón o digo a nivel... Nin os meus fillos, ni nadie escoitou isto nunca. Pertenecen á primeira novela que non está... Pois mereces ser leído. Si paro na mitad, pois entender que aquí está e nada máis, aquí pasa a guerra e seguimos pagando con menos. Nos descansos apláudese. Sí. Miña nai tiña Alzheimer nos últimos anos da súa vida e houve un momento en que non me conoce nada. Sigo vendo a todos os días, inaugurou ese centro que había en Guntín, a residencia Salvador. Metímolo cando xa vin que non había nada que facer porque non conocían nin os seus netos nin a nadie, entonces dixeronme mellor estar aquí. Entón, eu iba todas as tardes, cando terminaba o quirófano, sobre as 7 da tarde, iba a velas. Recordo que a frase que tantas veces se usou é que a mí me pasou. Dicirme a enfermeira non fai falta que veña tan a menudo porque súa nai non o conoce. E eu lle dicía, sí, pero eu conozco a ela. Entón, eu iba a vela todos os días hasta que morreu. Un día me chaman ás 8 da mañán. É unha enfermeira moi delicada, con moito ben formada no sentido de comunicación e expresión. Chámame e dixo, doutor Neira, súa nai acaba de morrer. Así. Entón, isto foi nun día donde estou diante dela e ela non me conoce. Dice, sentada diante de min, mirada triste, perdida, párvula, sorte de vida xado e bello carmín. Lúa de outono no pelo, curvas que enxutan teu corpo e un ritos de dor certo que vende do teu pensamento. En que pensas, miña nai, que non te chego a escoitar? Que antes falabas cos ollos.
E agora ni podes mirar. Onde vai aquela vida amiga de rancias liortas, quixote de lanzas cortas e de confesión reprimida, onde van aqueles sonos que ocultabas preto a min, farándulas e fantasías que imaginabas vivir. Dama man, miña naiciña, camiñemos o tempo. Volvamos a comenzar de novo deste primer sentimento. Púrpura vespertina que se me escapa das mans, pinceladas marchitadas que ven chegado ao final. Caracola de tormentos que por fin pacen un sosiego pueril que non lo cura nestes últimos momentos. Alegría inesperada que fai frente á anarquía o que me acolle nos seus brazos tanto de noite ou de día. Deixe que te abrace forte, aínda que ti non sintas nada, que quero cantarche ao oído. Amodiña unha nana. Síguete aquí, fai ben. Deixa que te abrace forte, aínda que ti non sintas nada, que quero cantarche ao oído, amodiño, unha nana, como me cantabas ti nas noites e as madrugadas, cando era aínda un neniño e con candor me cantabas. Balbuceas 1000 palabras que a estúpida incoherencia permite que non comprenda e fai que te sentas soa, porque o teu mundo te afronta. Embargantes, paradoxas do tempo, permite o mesmo razón e fai que ti me comprenderas fora incoherente ou non. Básteme indo sen ir e non podo remedialo, nin coa ciencia que aprendín cando estaba ao teu carón e amparo. Lembranzas de tantas horas e unos libros ti en silencio e un suspiro a cada nota gañada con sofrimento, tanto pola miña man como polo teu pensamento. Séntome preto de ti e aínda agora presento que nada me pode pasar. Alas que estendo no tempo desde o meu primeiro chorar e que mantiveche ata que quebrada a saúde, que xa non che quedan forzas e na candela hai pouca luz. Apenas queda de ti máis que un corpiño arrugado, sombra dun outono dourado, que marchita a plenitude dunha lúa que se oculta temerosa por chegar sabendo que ven chegado o día sin eu poderlo evitar, sin eu poder evitalo. A donde vas, miña naiciña? A donde vas? Seguimos avanzando na poesía e seguimos con dous poemas que falan de trascendencia, de permanencia, de impacto da vida, en fin, de cousas da vida. Mero ten un titulado Sobre unha brisa. Para interrompirlo un pouco, debo dicir que o culpable de que eu escriba poemas, eu escribo sempre, pero pa uso propio. A poesía que eu escribo trascende moi pouquiña, moi pouca. Nunca quixen, el quizáis foi o culpable de que me presentara algún concurso, de que gañara premios, de que me presentase, de que fose, de que... Entón tamén teño que decir que cando publicou o seu primeiro libro, colleu os 1000 primeiros poemas que escribeu, 1000, meteunos nun disco, pasounos a uns cuantos amigos, dixo, seleccionade democráticamente, seleccionade o que queredes que vaya a publicarse. E supoño que así foi. Sigue sendo, eu refuxio-me na escrita, eu encabrónome moito lendo, sobre todo a prensa que temos, como nos pasa a todos. Eu, lendo a Voz de Galicia, podo dicilo, enfádome moito porque hai un señor que escribe os titulares que ten malicia dentro. Entón eu, para contrapoñer o meu cabreo, escribo. Eso non trascende, nin chega a ningures, non ten traxecto, pero gardo pa min.
Gardo para min centos de ofensas que se verteron nos medios de comunicación sin contrastar, e que ofenderon a xente, e que ofenderon ideas, e o peor de todo, que ofenderon afectos de xente. Que iso é moi crudo. Entón eu escribo, pero para uso doméstico, gardo para min, teño un cento de poemas alí, outro cento de poemas alá, que eu recoñezo e contextualizo. Moi poucos viron luz, os culpables, un deles é Xulio Cid, que me precipitou así de alguna forma. De todas formas, gústame lelos cando veñen a conto, cando din algo que non se dixo, cando nunha xornada que non ven a conto, porque claro, teño o meu pensamento político, e entonces eu sallo ao paso de moitas disquisicións, porque ando cunha teima constante. Nunca, ninguna ideoloxía, nin a miña, nin a nosa, pode tapar a razón. Nunca, por moito que nos quentemos. Non é posible. E entonces, esa é unha teima, un pequeno matiz que hai que dar sempre. Non busquei ningún deses poemas meus que veñen a conto da memoria histórica ou de cousas que nos aconteceron, que teñen múltiples interpretacións. Eu recordo, que é moi bonito, por iso vos lo conto, eu recordo, coñecín un home dos que estuvo preso en Mauthausen, era amigo de meu pai, Enrique, chamabanlle o Cachimbas, era coxo dunha perna. Enrique Doval, fixose unha película con el, volvendo ao forno donde el queimou conto. E a min contoumo de pequeno, e contoume e dixome, mira, eu fui un encargado dun forno ali. Ti non te podes imaginar o que me pasou pola cabeza. Eu intentaba preguntarlle, falar, e dixo-lle o peor mero, é que moitos non viñan mortos. Puf! Que maldade pode chegar até no mundo a ideoloxía, calquera, para chegar a extremos así. Enrique Doval, que era daqui, de Coeo, de cerca de Lugo, que foi o primeiro que industrializou as setas e os champiñóns en Galicia, que veu cunha perna cortada porque a meteu debaixo dun tren, do vagón dun tren, para poder escapar de Mauthausen, e que se colou no camión da basura xunto cun crego que había ali. Toda esa historia está contada, non vos la invento, está. Eu contei parte desa historia. Viva a familia. Hai pouco presentamos un libro sobre ele. Entonces, eu teño esa teima. Hoxe non trouxe ningún poema dese corte porque non ven a conto coa poesía. A cultura está por riba de todos eses aconteceres, lóxicamente, como deberá estar por riba de todos os políticos e as súas políticas, que deberá estar ben cuidada. E escribo sobre a brisa, sobre unha cousa pequeniña, que daba a súa música pendurada no aire, como unha sombra inmóvil e perecedoira, sobre unha brisa suave, apagándose na distancia, aledando-me os momentos da miña soidade. Quedaba a súa música pendurada no aire, nos ecos da memoria, perdurable e inacabable, coa expresión melodiosa das notas que se deslizan nunha peza presentida antes, moito antes de escoitala. E na memoria da fatiga e no peso do presente que nos agonía e turba os medos do futuro. Quedaba a súa música pendurada no aire, persistente nunha eternidade de volver de novo, mentres buscamos esa luz, esa felicidade que habita na ollada de quen te ve e quen te quere, porque che fai esquecer noites e fantasmas nos camiños destrutivos que inventamos. Quedaba a súa música pendurada no aire, como unha néboa vaporosa que flota incesante,
espallada como a foulas polas ondas do espazo, de quen soubo facerme pensar noutros mundos existentes, tapados polos resortes dos que din que nos gobernan e só queren someternos ás sombras dos seus ollos, opacos e perturbados, corruptos e negacionistas, frustrados e amargos, enfermos de si mesmo, do poder, e que nos queren levar ao silencio sin máis por vir. Menos mal, que nos queda a armonía dos recendos, a beleza da melodía, confabulando os intres do sosego, no prazer de baldirnos e conciliarnos con nós mesmos. Quedaba a súa música, unha vez máis, pendurada no aire. Muy bien. Imos a escoitar agora un poema de Neira Pampín que se titula A goma de nata, esa lembranza antiga dun minúsculo obxecto que pode tomar corpo tantos anos despois e con tanta presencia na nosa alma. Bueno, tamén era un tema que tiña desde facía tempo na cabeza, ¿no? Porque desto que te acordas cando eras pequeno, aquelas gomiñas de nata que tamén cheiraban e que preferías nunca estar, e que cando te encontrabas pouquiño baixo, colocábaste con ela, porque era a forma que tiñamos de colocarnos. Era con ese olor, ese cheiror que botaba, ao cabo dos anos deixou unha marca que vai preñada ca niñez. Entonces, bueno, pues ocorreusme facer algo por isto, por non facer outra cosa, vale? Crecín con un lapiseiro e unha goma de borrar nunha escoliña de barrio moi preto do meu fogar. Aquela gomiña pequena que non quería gastar, de cor branco amarelado con cheiro a nata e a frescura, era a reliquia a ponte que me facía soñar. Aquel era un mundo de nenos todavía por criar, todo era novo, distinto, e cada rato vivido era experiencia nacida no meu primer camiñar. Mais a goma deixou un pozo na alma que non o puide nunca esquecer, e a cada escrito que erraba a gomiña lembraba e con nostalgia surxía a miña feliz niñez. Agora que pasado o tempo e a vida vaime abrallando os sentidos, acudo a pensarte estas veces na gomiña de borrar. Sei que camiñei por renglóns de retorcidos sentimentos ata que me atopei contigo, creendo que todo o escrito poñíalle o punto final. Mas a traición e a mentira botoume de novo a lameira, xúroche que me faltou de todo, incluído respirar. Recorrindo aos vellos recordos para esquecer aos de agora, atopei nun caixón carcomido a gomiña da nenez, e xúroche que ao pasar preto da nariz e o cheiro fíxeme de pronto pensar que chei de borrar da miña vida, como esta gomiña de nata borrou os males escritos, deixando que o teu aroma sea tan só un recordo fugaz. Polo tempo é cousa deixa de ir, non digo pechando, que nos quede un elemento final que escolleredes vos o poema que vos quede, pero mentras tanto, pois digamos que os penúltimos, e de mero eu tiña algo en relación coa escrita como expresión vital, como o silencio, tamén o valor diante da beleza. Entón, eu tiña para mero sentencias e o silencio das palabras. Son dous versos, dous poemas breves que casi podían conxuntarse, ou o que ti queiras. Parece? Por donde queiras. Sentencias e o silencio. Ainda que estou lendo versos así anárquicos que non levan rima, levan ritmo, Non os esquezades, levan un ritmo musical, porque eu penso en música. A música é un re menor. Deches ma tua man, fa. E brotou na miña, sol menor, unha flor vermella, la maior, si bemol maior, con 5 pétalos de pel. Esa música, aínda que eu queira evitala, está.
nos versos, incluso naqueles que fago e que aínda non musiquei. Ten que estar, porque a música é o mellor metrónomo que existe. Eu contaba os versos musicando e poñéndolles notas. Se a cada sílaba lle axudico unha nota, estou medindo perfectamente. Entonces, non hai escapatoria. Claro que sí. Aquí igual non vedes a rima, porque eu anárquicamente non a quero. Porque hai outro ritmo que se pode dicir con palabras, con sentimentos, sentenzas. Se cadra, algunha vez xunto signos e letras e ás veces saen palabras que semellan bonitas. Xunto letras e ás veces elas xuntas, entrelazadas e en perfecta compoñenda, fan das súas combinacións unha oración ou sentenza. Xunto sentenzas e ás veces deposítoas na miña voz para expresalas e entra a súa sonoridade e o meu timbre decidas en armonías e fago delas unha canción. Xunto ás veces as cancións e ás veces quédome só recreando o seu son. E chego, parvo de min, a crer que toco de certo unha emoción. Se cadra, xunto ás veces emocións e conmóvome de novo sentilas, penduradas como a fume no silencio que me envolve e que estimula as sensacións. E xunto as sensacións, e ás veces sei que grazas a elas vivo e estou coa miña xente. Vou e veño, enérxico, residente en min, nos meus eidos, cos meus, na miña matria, que aínda agarda por nós a que sexamos dignos dela, engrandecéndonos na súa honra, no seu orgullo, que esgrime só e tan só bandeiras de dignidade. E o silencio, e como complemento, o silencio das palabras. Na música escribes o silencio, por eso é tan bonito. Por eso, despois de tocar unha pila de semifusas, lixeiras e correndo, é necesario unha liberación e un silencio. O silencio das palabras tamén existe. Nos explicamos os que temos a deformación didáctica do distinto que Xoán de Xoán, cunha pausa do H no medio, como dicía o noso amigo Darío Xoán Cabana. Eses silencios mínimos que dificultan o atropello. Calan as palabras cando a beleza se presenta en emocións, na tentación de explorar un soño e dar con el, materializalo. Na invención dun son irreversible que estremece. Calan as palabras e sen elas o silencio nos descubre a maxia dos momentos. Acontecen maravillas sorprendentes. Nunha historia tenra, que valeiros discursos indefensos, saboreando no seu fragor os ruídos e as imaxes. Inesquecibles, aqueles que escoan naquilo que nunca antes tivemos. E así é como triunfa o silencio. Mais alado pensar, na fermosura e na arte de sabernos, a marxe da rutina. A marxe da rutina do de sempre. No. O poema que vai ler Neira é Soidade, que é un pouco tamén de silencio, a soidade, a gran soidade do final. Eu, se me permites, porque este sería o último, non? Si podo deixar como último, escolli un de penúltimo. Non, é que quería
estou de acordo totalmente con, pero vamos, totalmente de acordo, non podo estar máis de acordo que o que é a poesía que a música, non? Teño un poema que se titula Evase disme que non. E ese poema naceu como música primeiro. Entón, incluso podo sempre... Hai dous poemas que namorado no outono morriñeiro, morriñento, e isto Evase disme que non. E era sala de resistencias, lógicamente. Cada vez que quero pensar nese poema, sale unha música e dice Evase disme que non, cando eu pensaba que sí, e iso ten que ser mentira, eu non fun, viñeches ti. Cas meniñas dos ollos polas que tanto sufrín, dixéchesme que eras miña, que outra cousa iba a decir. Cando veu que meneza a túa porta... E sigue aí. Con isto sí que eu non contaba, non? Sí. Nin o canto de Mero, e menos no teu, pero que ben queda, Sí, bueno, pues surgeu ao mismo tempo a música e a canción, saben das distancias, o mérito da cousa non... Se hai un tema do que me acordo, porque eu das poesías non sou capaz de acordarme. Podo acordarme de moitas cousas, pero a veces do que escribo non me acordo. Ainda máis, eu que escribo normalmente non suelo relelo por un motivo básico. Non me emociona recén feito. Necesito tempo. E o mellor pasado un tempo, un ano, 2 anos, 3 anos, leo, me produce esta sensación interna e é cando realmente o vivo, non? Pero volver a leelo, eu a veces imagino a Julio Iglesias cantando a canción de sempre, a de Gwendolyn, non? Cando lle pedían 400 veces, con que ganas cantar este ou isto? Eso xa perde valor, non ten sentido ningún, porque xa simplemente é vender como un esparadrapo vello en calquer farmacia, non? Entón, non ten sentido. Entón, si queres boca de súa idade. Bien. Baixa tardiña mecendo cos augures do ocaso. Zou un vento lastimeiro envoltorio dunha bruma morriñeira que mece a súa pasiva vontade. Apoiado na cachava, sentada no mesmo banco, derreída e gastada madeira, como sempre adormecido, ou menos en apariencia. Soiño, sin ninguén a quen dicir, ni nada que preguntar, ni naide que teña tempo nin para podelo saudar. Ninguén que por el pregunte, naide que o acompañe na máis honda soidade, ninguén que teña vida para vida darlle. Apenas cambia a súa faz, nin se inmuta polo tempo. Agora, tras noites longas, veñen días preguiceiros e nunca mira o reloxo. Se o ten é por lembranzas que marcaron sentimentos, quizás nos seus tempos mozos, cando era máis troleiro. Así vaiselle pasando o tempo, barruntando nas súas cousas, apretando unha cachiva eterna nos gastados e duros beizos, espantando as nostalgias dos oscuros pensamentos co fume que ela fumea cando veñen máis doados. Soiño, na procura dunha paz inxusta e que lle obriga ao esquecemento de xente que non lle foi xusta ou da añoranza dos idos que xa non volverán nunca. 1000 regos a súa cara cruzan baixo os olliños secos, secos de tanto chorar, secos porque non pode haber pena máis grande que non poida soportar. Treman as súas mans no madeiro, metrónomo acompasado cos latidos do seu peito. Así lle escurren os tempos, día a día, vento a vento, sempre sen alzar a voz, vivindo para seus adentros, deixando que escurra a vida e que pronto chega a dar o paso que leva desexando o tempo. Soiño, como me rompes a alma verte ao carón da tardiña, cada día nese banco de madeira bella, sin tristeza ni ledicia, caminada perennemente perdida, deixando pasar o tempo. Soiño, que miserable é contigo a vida. Pois, chega o momento, o remate ten que ser con un poema, pero chega o momento de que remate Mero, de que logo remate Neira, e digamos, hasta sempre os que nos estean contemplando, ou hasta o ano que ven, pero pechamos este Lugo Poética 2024. Mero, tes a palabra.
ben, antes de nada, agradecervos que estuverades aí atentos e calados, atendendo a poesía, porque xa digo, é unha cousa mínima que trascende mínimamente na sociedade. Non nos educaron nela, na poesía, non nos obrigaron a recitar versos. Os cantores repetimos versos miles de veces, para encontrar esa música, para soportar esa música en acordes, para que se poida de novo expresar. É moi complicado todo este mundo, é moi complicada a palabra para que chegue e doia aquela dor que vos decía eu de Enrique do Val, vendo o que tiña que facer, e como lle pesaba a vida, e como non lle importaba a vida, esa dor expresala en palabras. Realmente todo é amor, incluso os poemas tráxicos son amor, un amor en negativo. Eu tamén fixen poemas con rima, e fixen poemas de amor, como non, se é o amor o que nos move a escribir. Todos os días, abrir os ollos e verte, para en sosego mirarte, e ao cerrarlos saberte, e na memoria bicarte. Pola distancia quererte e brevemente deixarte, para volver recollerte, e entre os brazos arrolarte. Como se día ou noite fixesen para roubarte un arremedo da morte, e así quixeran matarme. Remate a cargo de Francisco Javier Neira Pampín. Hai un poema que fixen fai moitos anos. Parecerá unha tontería, pero é así. Eu recordo, non son para nada, non é motivo de discusión, de determinado tipo de música. Hai música que me gusta, outra que non me gusta, como todo o mundo, non? E hai unha determinada que me gusta, pero hai letras que se che enganchan, ainda que a música non che guste. E eu recordo que me fixo pensar fai moitos anos unha canción, creo que era colombiana, pero que cantou despois Julio Iglesias, que era Cabalo da Sabana, donde fala dun cabalo vello que se enamora dunha yegua xoven, todo isto, non? Entonces, non ben pensamento en aquel momento fixen isto que me quedou grabado, probablemente a poesía que máis me quedou grabada, que dice: cando penso que non fuches máis que un vento namorado sobre as canas dos meus tempos, cando penso que naceu a primavera namorado nun outono morriñento, sai o sol, calla a choiva nos rueiros e as campás sonan lonxe no meu peito. Cando penso que ti fuches meu alento namorado nun outono morriñeiro. Pero cando canto, canto a lúa na madrugada que hai máis silencio. É cando a bruma me acurruca aquí no miño que aquí te sento. Cando xuntos xogábamos co tempo, cando o tempo era min a quen medía, cando penso que pensando te perdía namorado nun outono morriñeiro. E chegou como chega, e como viña, e marchar todo lonxe como poida, non querer e querer o que quería, namorado nun outono morriñeiro. Grazas aos dous pola palabra e polos poemas. Gracias aos presentes pola atención e pola compaña. Gracias a todos os que nos vexan cando sexa, onde sexa, gracias a eses milagros da moderna técnica que nos permiten transcender no tempo e no espacio, en sustancia intangible. Gracias a UNED por acollernos nunha casa grande e viva. Gracias á Xunta de Galicia por apoiar a publicación do libro que recolle estas conversas, iba a decir extrañas, estas conversas necesarias
poéticas e moito máis, que a fin de contas é a sustancia do que aquí ofrecemos. Lugo Poética 2024 foi unha entidade viva gracias á vida dos que participaron, das que participaron e a vida que rezuman os seus traballos. Grazas a todos, ata a próxima e ata sempre.